Aquí, la Escola Naval de Marín formaba os marines como os de antes. Pero a partir de agora tamén formaremos a xente de tráfico. Sí, os da Heineken, piensan verde. O que non sexa sinvergüenza da bondo, tá mellor na casa facendo nos queixos. Entendido? Señor, sí, señor. Máis alto, furacús! Señor, sí, señor. Como te chamas, porco? Señor, recluta Mohamed, señor. Dende agora vas chamarte recluta busero, gusta o nome? Señor, sí, señor. Recluta busero, eres clavado ao franchute des marés. E aquí somos todos forofos do Celta de Vigo, oiches? O Celtiña este ano non sube. Me cago hasta nas compresas da Virgen. Percibamos primeiros. Quen foi o valiente que vai levar unha ensalada de hostias adobada con dentes? Seguro que fuche ti, papanatas. Señor, non, señor. Señor, fun eu, señor. Carallo, quen temos aquí? Un chamba na cona? Igual na tua parroquia eras o monaguillo, pero aquí vales menos cun pau dun jaliñeiro. Cando falo eu, vos tragades merda. A mí non me vacila. Nin pim pan toma la casitos. Chamba na cona, levanta o cu do puto chan e empeza a portarte como un guardia civil. Papán. Señor, sí, señor. De onde é, recluta? Señor, de Loiva, señor. Non me fodas, en Loiva soy putas e percebeiros. E ti non tes cara de percebeiro, así que xa sabemos o que eres. Maricón. Señor, non, señor. Non me interesa se empuxas cacas, pero recordas mo Mr. Proper. Así que vou chamarte recluta do limpio. Andando pola sombra, Coño, fillo de José Tujeiro. Señor, non, señor. Como que non? A ti gusta che meter as funcionarias do pecado na casa. Señor, sí, señor. Seguro que eres tan porco que cando vas ás pilingis morreas con elas e baixas ao pilón. Seguro que cando está tocando a París de Noia tienes o que anda a dar voltas por diante do palco. De que me cago en Dios te ríes? Seguro que non ríes tanto cando vais para a cama sen o colacao. Señor, sí, señor. ¡Alto! ¡Sobre el hombro! ¡Recluta, Tujeiro! Eres más tonto que fichou a Mar Bravo pa o depo. Señor, sí, señor. Non me digas que sí, Tujeiro. Vou meterche un hostia criminal. Gustaríache? Señor, sí, señor. Chafaste se sabes contar ata tres. Un, dos, catro. Hai que ser parvo. Quen foi a muller que dixo? Quen foi a muller que dixo? Que os homens serán borrachos? Que os homens serán borrachos? Si elas son unhas porconas? Si elas son unhas porconas? Que me echan polos zapatos? Que me echan polos zapatos? Clase de historia. Quen é David Vidal? Ninguén o sabe, borricos. A ver, reclutador limpio. Entreno Albacete, entrenó a Logroñés en primeira e subeu a Murcia, señor. Afirmativo, reclutador limpio. É galego, e ten uns collos como un elefante. E así vos quero a vos, duros e tajantes como a Vidal. Entendido? Me cago en mi manto, recluta Tujeiro. Que dache tonto doste que che metín. Espabila! Pregunta de exame. Cantos cafés toman a xente de tráfico nunha mañá? Recluta chamba na cona. Señor, tres, señor. Nin puta idea. Vai dar vostede unha volta ao campo. Seis cafés si fai sol. E 11 si chove. Que a Guardia Civil non traballa se chove. Como os lagartos. E agora prestad atención. Perseguimos a este tipo dende fai tempo. Quero vivo ou morto. Pararedes e registraredes aos malotes. Os que leven llantas grandes, cristais tintados, suspensión baixada. E os porreros. A eses dame veneno que me los papo. Chegáchedes aquí fai 9 meses, sendo personas. E ainda que algún só vai valer para facer fotocopias, o resto saídes daqui sendo prepotentes, faltóns, sinvergüenzas, chulos disfrazados, axentes de tráfico. Vades quitar máis puntos con cirugano. Vai parando o que non me la luz, porque isto é tráfico. Onde crees que vas? Para, onde crees que vas? Porque isto é tráfico.